Veña, tocan a pintura. Era o pasarruas dos cabezudos. Os cabezudos cobraban por día 500 pesetas e nós ainda estamos esperando que nos paguen hoxe. Eu recordo tocar na casa de Lalo, ali no Fallao. Tías un montón de discos, Alan Steve e tal, escoitando. Entonces, foi cando a mí me metiche un pouco así unha cousa potente que nos motivara, polo menos a nós moito, que foran os concertos de Wendal e de Milladoiro en Vinalba. Entonces Morón díxome, oye, que Queno Emil e Xosé Ramón queren que nos xuntemos a tocar. E dixen, pero tocar que? Entón viñeron Morón de interlocutor, digamos, da sección tradicional, e que fora o día aquel famoso que Morón tiña a gaita en do sostido. E eu collín o piano e entrei en pánico. Así non vamos a ninguna parte. Aquí acabouse. É dicir, que empezaban coa flauta, chegaba coa idea. Mira, teño esta peza, non? Co piano, co guitarra, e depois entre todos retocábamos. Empezou o Lalo a traer algún tema, eu empecé a facer algún tamén, os primeiros que fixen na miña vida, pero rapidamente empezou o Queno a facer outro, Pernas outro, Morón a facer. De apoio da xente, digamos, tamén encontramos xente que se volcou con nosotros, que se ilusionou con nosotros, tanto ou máis que nós. A Lois Peñalou, cando nos enteramos que hai uns rapaces novos que queren facer música galega e tal, pois xa se deu o proxecto para diante. Alfonso, de Marisa, de Xavier, de Funto Xavier, que nos levaba a todas partes. Quero dicir que, sí, atopamos a axuda e atopamos impulso, non? Entón, aí hubo un problema coa X ou a CH, non? Sí. Foi un momento, pero a madriña foi Marisa. Sí, a madriña do nome son eu, con unha equivocación lingüística, pero que, aínda sendo conscientes dela, chega un momento en que decidimos, unánimemente, deixar a cousa así. Xa estábamos encantados nós con Xorima, encantábamos. Non ibas cambiar despois, non? Estábamos felices, e inda que aínda non nos presentáramos, xa non quixemos mover. Era irrenunciable. Sementaba como un conflicto, non? Pero é Xorima ou Chorima a Flor do Toxo? Non. É que o noso nome non ten nada que ver coa Flor do Toxo. Pois, antes de nada, hai que explicar o que significa Xorima. Xorima non significa nada. E a partir de aí empezou o concerto. Pero hai máis cousas co nome de Xorima, eh? Sí, bueno, ahora hai pubs, hai un gabinete psicológico. Un hiperexembrismo precioso, efectivamente. Eu creo que tamén hai que poñer en contexto un pouco todo eso. É unha música feita por unhos rapaces de 16, 17 anos, absolutamente autodidactas, nunha vila como Vilalba, que a única referencia que tiñamos era algún disco que nos iba chegando de fora. Por aquel entonces, cando nosotros empezamos, a música galega empezaba a despertar moito interés. En todos os povos había, sempre metían algunha cousa e tal. Empezabas a ver que había afluencia, que a xente tiña xa interés polo tema. O que pasaba é que éramos moi poucos. Creo que era no instituto un concerto de Fuxan os Ventos e que tocaba un grupo que non coñecíamos. Saliron ali unhos rapaciños, recordo que tiñan un piano eléctrico. E recordo comentar con Amable, estálos escoitando, que me encantou a música que estaban facendo. Home, efectivamente, eran os anos da movida madrileña, da movida de Vigo e tal, entonces, claro, a xente estaba moito tamén por eso, pero tiña o seu público, non? Eu simplemente o que quería era tocar, facer o mellor posible, pasalo ben. Como eu era pianista, pois obviamente tiña que tocar o piano e casalo da mellor maneira posible coas melodías que facían eles, coa armonía que facía Queno, entre todos, pois intentar sacar un resultado musical que cando menos nos gustara a nós. Eu penso que nos preocupábamos por xuntarnos, pasalo ben, no Fallao de Morón. Tocábamos moito, traballábamos moito. Éramos moi traballadores, moi traballadores. E chega Lorian. Como chega Lorian? Chega Lorian. Neses festivais... Porque alguén deixa unha tarxeta xa. Lorian ten aquí un representante, o Festival Intercéntrico de Lorian
ten un representante que era o señor Torreiro. A raíz de Pardiñas dixo, bueno, pois podíades ir a Lorien o ano que ven. Eu recordo, pois eso, como unha gran aventura e como unha gran experiencia non só a nivel musical, sino a nivel lúdico, porque a verdade é que o pasamos. Además, poñámonos en contacto con grupos Claro, irlandeses, onde empezamos a escoceses, coñecer tocábamos xente de nos fora. pubs de noite, bueno, entonces estábamos inmersos totalmente na música celta. É unha cidade volcada todo para eso, son miles de persoas camiñando polas rúas, de músicos, de xente cubrindo información de todo tipo, periodistas, críticos de música. Xente xa curtida, xente que vivía deso, que sonaba de maravilla, que había uns técnicos de son potentes, que logo te ibas a tomar unhas pintas e ali no pub volvía a haber uns músicos alucinantes. Tocamos no Festival de Música Celta en Lorien. Quedamos primeira vez con Xerima aí. E, como sempre, despois dos bolos e concertos, quedamos xuntos, tocando foliadas e tal. E todo eso condensado en 10 días que dormíamos o xusto, para non caer. Eu creo que non dormíamos por non perder tempo. Andar por aí. Eles non tiñan tempo, porque querían escoitar o grupo de tal, querían escoitar o outro que era escocés, o de Gales, o de non sei que, e non tiñan tempo de encima actuar. Ademais, ali, o público, a mellor estaba en silencio totalmente. Eso Estabas nos tocando, e de repente aplaudían, dixo, jo, pois non o fixemos mal, non? Que a medida que avanzaba o festival, ibas arrastrando xente que se repetía e que volvía a ver. Ao menos a min o Bodran, pois valeume xenial, porque Claro. foi cando despeguei, non? Facíamos bretonadas a saco, facíamos bretonadas e algunha irlandesada e tal. Eso quizá o grupo restoulle un pouquiño de autenticidade, que por outra parte era casi inevitable que acontecera eso. No, foi a primeira oportunidade que tivemos, en realidad, para estar así, tú a tú, con uns musicazos tremendos. ¿No? E incluso experimentar a conexión de que Galicia non era unha illa musicalmente, non? Podías tocar unha xiga con os irlandeses, que a fin de contas é unha muiñeira. Era a liberdade, porque por primeira vez salíamos da casa e dormíamos fora da casa varios días. Na casa eu tuve problemas, para ir a Lorien, porque xa era un rollo de irse fora moitos días, e ese era uns dos pasos que xa empezaban a non gustar. Se entrar no disco, por que nos levou tempo? Que nos lo iba a gravar Ruada. Ruada, sí. Freire, que era o produtor de Ruada, que era un dos músicos Chegamos de a facer unha maqueta. E gravamos Sí, unha en maqueta en Coruña, Lugo. sí. Apareceu aquel home, aquel couceiro, e bueno, nos plantexou o tema, nosotros que era unha cousa que queríamos facer, ele quería que fixéramos, e así foi. Creo que estuvéramos Foi esa Semana Santa ensayando, É dicir, do lunes 15 ao venres 19. facendo as fotos tamén co Ramiro e tal, que creo que foi nesa mesma Semana Santa, e acto seguido todos pa Madrid a gravar. Era unha oferta que puxera o contrato e íbamos a decir que sí. E bueno, e outra cousa que fora terrorífica é que gravábamos no horario barato, que empezaba ás 11 da noite, teóricamente era 11 da noite ás 7 da mañá. Pero bueno. Claro, porque ademais daquela, os estudios de grabación era unha cousa costosísima. Non é como agora, que agora na casa tú tes unha habitación un poquinho grande e montas un estudio de grabación e fas un discazo na casa. Daquela non, daquela había que ver como era era terrorífico. Hai que decir que non tuvemos nin a mínima intervención no tema da portada, No. que eu recordo. No, creo que afortunadamente. Dixemos o nome do grupo Claro. e chegounos a portada. E chegou a portada. Non dixemos ni pío. Tan pouca intervención tuvemos que cando xa estábamos en Madrid xa graváramos o disco, dícenos, bueno, e la contraportada, pues era A esa. foto que hai, que era do Ramiro, que se ve ali, Sí, bueno, unha además silla, recortada a se tixeira, ve ¿no? tal, recortei eu cun cúter ali na mesa do Colexio Maior, colocámola ali, daquela un disco tiña que durar 40 minutos como máximo. 20. É dicir, non era o tema do CD que podes facer un disco de 1 hora e pico. Entonces, a propia limitación era de espacio. Más que limitación do noso repertorio, era a limitación do que che entraba nun disco. Xorima por ser o primeiro. Por ser o primeiro. E por eso levou o nome, non? Porque ademais, o primeiro día que nos dimos conta de que podíamos ser compositores foi cando chegamos a casa de Xosé Ramón e puxos a tocar Xorima. A primeira. Por exemplo, hai un tema que ten unha significación moi especial, que é o tema de compañeros. Sí, tamén. Porque ese tema se fixo para... O sea, se lle puxo ese nome en honor
a 3 amigos moi queridos que se mataran nun coche na entrada de Lugo, que eran Ese tema compuxo Pernas. Sí, que compuxo Pernas, e que están Dorado, citados no disco tamén. Dorado, Castro Vilar e Arturo. Depois hai outro tamén moi fermoso que é o Gaiteiro Avergoñado, porque además ten unhas sonoridade moi expresiva, Cambia a primeira cambio. parte a segunda, que lle queda Entonces, todos son... e todos teñen a súa historia. Pero, bueno, sí foi importante o disco, moi importante para nós. Dábanos outro caché e despois tamén nos permitía difundir a nosa música, porque en cada concerto que íbamos, pois xa se vendían E que se escoitaran un na montón de radio. discos. Que na TVG era unha matraca permanente o disco de Xorima. E na radio tamén, na radio. É que o metían pa todo, de fondo de todo, con 50.000 cousas. En Santiago na catedral, ibas calcar día, estaba tocando... Claro, despois ali en Mailoc, en Santiago, aí estuvo 20 anos sonando o disco de Xorima na porta. Viron no autobús, non? Sentábame, e de repente Xorima, dixen, ostras, que Claro, preste, non? Que escoitarte. E claro, eso deu unha visibilidade que antes non tiña. Sonaba moito. Bueno, Tuveron que reeditar, e ahora mismo xa se descarga, sigue en iTunes, no Cortín. Spotify está. O disco tiña algo. E hoxe escoítalo, ten algo. Eu non sei. A verdade é que eu non sabría dicir moi ben o que é. E iso que tiñamos material para facer un segundo, De Sí, sobra, hombre, claro. de sobra. Unha das expresións familiares a min amplificábase porque ao ter meus pais a pastelería eu axudáballes a despachar na época de vacacións, co cal colisionaba exactamente coa época dos concertos. Entón era demasiada presión e dixen, bueno, pois mira, hasta aquí o deixamos. Era complicado, todo o mundo estaba moi disperso e non había esta concentración intensiva que houbo no primeiro momento que para min eso foi fundamental, claro. Se te queres dedicar á música, tens que mellorar moito, non? Incluso estudiar música, etc., porque eu sempre fui un músico de oído, non? E chegou un momento que dixen, non, o meu futuro ten que pasar por estudiar, porque era o daquela, non? Que che decían os pais, os amigos, etc., non? O grupo naceu de maneira natural, de maneira naturalísima. Que desapareceu natural. Exactamente, impulsado pola ilusión, impulsado polo afán polo gusto pola música, polo compañerismo, pola amizade, é da mesma maneira de separar. Aí, cando varios dos componentes orixinais de Xorima deixan a banda, os que quedan se plantean continuar, buscan sustitutos, e en ese momento, pues, é cando contacta Xosé Ramón comigo e me plantea a oportunidade de entrar en Xorima sustituindo a Lalo Bahamonde que se ocupaba a gaita. O título do primeiro tema, que se chama Camiño Novo, non? Que daquelas, bueno, Xosé Ramón vivía precisamente no Camiño Novo, aquí en Compostela, e foi
un punto de inflexión, non, digamos, foi comezar un novo camiño. Un pouco esta entrada de nova xente con outros estilos, con outros, incluso gama de instrumentación, con outros gustos, con outras referencias estilísticas, pois o que provoca unha apertura da gama de matices que ten o grupo. Creo que o grande paso foi de cara á profesionalización, non? O sea, de tomalo máis en serio, non? Pero eu creo que os primeiros sorprendidos do éxito fomos nós. Eu creo que para a xente que por aquel entonces seguía este tipo de música, que cada vez era máis, sí fomos, en certa maneira, referencia. Hasta que punto, hasta que extremo, eso xa terá que dicir a xente. Pois unha influencia moi importante, moi grande, tanto Xorima como outros grupos que compartimos esa época. Cando fun comprar o tamboril, dixenme, tú en que grupo tocabas? Cando dixen de Xorima, pois eredes unha referencia nosa. Oye, sabedes que vendedes moitos discos en Escocia? Que hai un tipo, además, en Escocia que toca as vosas pezas. Sí, bueno, hai un grupo que está allá. Hai máis de un. Os primeiros temas que aprendín, de aquí, Marchas das Burgas, Muniera de Belalba, e essas que é uma influência enorme para nós e para a música galega en Escocia. Eu seguín andando por aí hasta ahora mismo e todo o mundo me fala de Xorima. E neste punto estuvo como renovación, renacimiento de música tradicional e Xorima estuvo súper importante en este renacimiento. Porque hai que ter en conta que a música tradicional é algo que é curioso, ¿no? Pero algo que sempre está aí, e sempre está ofrecendo a súa sabiduría e generosidade. Entonces, unha vez que un grupo toma a determinación de basearse na tradición para facer a súa música, é algo que sempre eleva estas dúas, digamos, vertentes, que é a tradicional e a que quere incorporar novos sons, novas propostas, non? Para enriquecer precisamente esa música tradicional. Eso sempre leva ao bo camiño, é dicir, que sempre é algo moi importante. Era igual que a influencia que tiñamos nós, non? De Milladoiro, Wendel, Claro. Estábamos nós e os que están tocando ahora teñen influencia nós. Claro. A historia da música, sobre todo nos últimos 50 anos, ves que está continuamente absorbendo influencias que nos veñen de sitio, non? De o rock, o pop, dende a música india ou donde sexa, é dicir, e sempre están a aportar riqueza a esa música tradicional que sempre vai a estar aí. Curioso, o ambiente naqueles momentos era un ambiente de tremenda ilusión pola música, por todo o que sonara galego, pola reivindicación, por presentar en galego, por cantar en galego, por afirmármonos como habitantes deste país, e eles cumplían eses requisitos con creces. Porque a música non é nosa, a música deixámola aí e que aproveiten outros, para min iso é o mellor premio. Compartimos unha época moi bonita, chea de ilusión e de ideas e proxectos para sacar adiante. Sí, creo que efectivamente naqueles inicios do folk galego, donde aínda prácticamente non existía casi nada, pois Xorima foi unha pequena luz aí que lle valeu a moita xente para ilusionarse, fundamentalmente para ilusionarse polo folk. Non é que lle déramos nós grandes clases magistrais de música folk, pero sí valeu para ser un estímulo, unha cousa que a xente pois lle resultou atraínte e a moita xente incluso valeulle de enganche para meterse no estilo e para meterse na música folk. Pasábaseme toda a tarde e non me enteraba. Claro. E así todo o verán, todas as tardes. Entón tamén eso fai grupo, é dicir, fai unión, porque pasábamos ben, disfrutábamos. Claro, o cariño estaba aí, bueno, éramos amigos de toda a vida, dunha maneira ou de outra, salíamos xuntos. Indo xuntos, podíamos ir máis despacio, non? Pero chegamos máis lonxe do que pensábamos. Ao mellor que nacera de maneira casual, pode ser, non o discuto. Que ao mellor conseguímolo sin buscalo, non? Simplemente a base de
de mesturar unhas cousas con outras, incluso, a mellor de maneira un pouco inconsciente. Pero é certo que o sonido de Xorima identifícase perfectamente que é o sonido de Xorima. Morón era un tío entrañable. Era un tío entrañable, tiña as súas, como todos éramos, cada un cas súas luces e cas súas sombras, pero ele era un tío entrañable. Era un tío que todos queríamos moitísimo e era un tío divertido, porque é un paisano peculiar e particular, non? E aparte que é un tío que tiña unha facilidade grande para tocar. Con todo o que significou para todos Xorima, probablemente para él máis que para ninguén, e foi a persona de todos nós máis entregada ao grupo de principio a fin. Como estes amores que tes cando eres novo, que te enamoras dunha rapaza, que che parece que máis alá deso non hai nada, pois el tiña esa maneira de vivir o grupo. É dicir, que lle queremos un montón. Sí, moitísimo. Moito. Non houbéramos chegado onde chegamos, ou ao mellor houbéramos chegado máis longe. Que non sabe? Eu creo que Xorima 10 ou 15 anos despois estaría fora de contexto totalmente. Pode ser. Porque 10 ou 15 anos despois a música folk galega xa era outra totalmente distinta. Os instrumentistas folk en Galicia xa subiran varios peldaños en relación ao que era Xorima, e entonces eu creo que Xorima é froito dun momento e dunhas circunstancias. 15 anos despois non seríamos Xorima, e se fóramos Xorima xa non sería o Xorima que foi. E hai xente que nos para, que nos dice, oi, cando vos volvedes a xuntar, non? Eu estaría encantado de facelo, pero eu creo que quen non lo dice non é só porque espere escoitar a Xorima, é que quere volver á súa xuventude. Pensa que vai rejuvenecer. Eu creo que sería por unha boa causa, non? Volver a tocar, porque hai moita xente que as nosas pezas o retrotraen àquela época, non? Entonces, volveríamos outra vez a recuperar a xuventude perdida. Bueno, pois, ao mellor é unha causa que ben o merece. Amigas, amigos, despois de tantos anos, con todos vos, Xorima. Estamos realmente felices de estar aquí hoxe con toda a nosa xente para facer este pequeno concerto, pequeno en duración, pero grande en cariño e en emoción. Porque, como decía Gustav Mahler, a tradición non consiste en venerar as cinzas, senón en transmitir o lume. Moitas grazas e ata sempre.
Grazas. Gracias. Moitas grazas. Gracias. Cando ves un pouco, miras un pouco hacia atrás, dices, conxugamos a pasión pola música, a amistade, o prazer de viaxar, de coñecer novos territorios, porque en aquel momento tampouco se viaxaba, e de coñecer tamén novas persoas, non? E todo nun ambiente, ademais, de complicidade que xa me gustaría que as novas xeneracións a tiveran, porque posiblemente cando morramos, se facemos un balance da nosa vida, eses anos, sen dúda, son as máis felices. Dos máis felices, sin duda. Sin duda. Eu penso que todos os rapaces desa edad, cando nosotros traballamos, todos deberán vivir unha gran aventura. Non? Para min, neses anos, pois o grupo foi eso. Non? A gran aventura da miña xuventude. Claro, eso leva implícito pois un agradecimiento eterno, non? Porque tuve unha oportunidade, sendo novo, sendo un rapaz, sendo un neno, vivir unha gran aventura con esta xente. E iso é, para min, o principal que me levo de Xorima.